No cole de Baleixe a mañá avanzaba tranquila. Escoitábase o lápiz sobre o papel algunha cadeira que se arrastraba e a voz da profe explicando. Pero Noa non estaba de todo alí. Miraba pola ventá, as nubes movíanse a modo e nelas empezaba a ver formas. Unha cara, un cabalo, unha montaña que respiraba. Sen decatarse, deixou de escoitar. Pouco a pouco, a aula empezou a esvaecerse, como se alguén pasase unha man por enriba de todo. E, de súpeto, estaba noutro lugar. Un lugar cheo de cores que flotaban no aire. Formas extrañas aparecían e desaparecían. Rostros alongados, corpos torcidos, escenas que parecían lembranzas dun pobo, como festas, camiños e xente, pero todo un pouco cambiado, como nun soño. Entón, viuno, un home maior, de mirada tranquila e profunda. Estaba diante dela. Tiña as mans manchadas de pintura e tamén a roupa, como se levase toda a vida creando. Non parecía preocupado por mancharse, parecía cómodo nese caos de cores. Gústache o que ves? Preguntou. Noa dubidou. É raro. O home sorriu. Chámame Laxeiro. Noa mirouno con curiosidade. Por que os teus cadros son así? Laxeiro agachouse un pouco, como se estivese dentro do seu propio cadro. Porque non pinto o que vexo, pinto o que sinto, o que lembro e o que imagino. Dixo mentras sinalaba ao seu redor. Criaime entre historias, persoas, lugares, cousas que non sempre eran perfectas, pero eran reais. Entendín que a arte non ten que copiar a realidade, pode transformala. Noa observou unha das figuras. Era extraña, pero tiña algo que lle gustaba. Pero non está ben feito, Murmurou. Laxeiro negou a modo. Ben para quen? Noa baixou a mirada. é que quero que me saia bonito. Laxeiro sorriu con suavidade. Gozar pintando é máis importante que saia bonito. As cores empezaron a moverse máis rápido, como se respiraran. A arte non é só o que queda ao final, Noa. É o que pasa mentres o faz. Noa mirou as súas mans. E se me equivoco? Na arte equivocarse tamén é crear. Todo empezou a xirar lentamente. Confía en ti Engadiu Laxeiro. e non pintes para que te guste, pinta para sentir. De súpeto. Noa, veña, que te están esperando para baixar o patio. A voz da profe rompeu o soño e Noa abriu os ollos. Estaba outra vez na clase. Todos xa estaban de pé, formando unha fila cara á porta. Ergueuse un pouco despistada e colocouse cos seus compañeiros. Mentres baixaban polo corredor, a profe achegouse ao seu lado. En que estabas pensando? Preguntou a mestra cun sorriso. Noa camiñou uns pasos en silencio. En pintar sen medo. Respondeu baixiño. A profe mirouna, intrigada, pero non dixo nada máis. Ao saír ao patio, o chan estaba cuberto cun papel enorme e había pintura de moitas cores. Hoxe ides pintar todos xuntos, Explicou a profe. sen normas, sen medo. Ao principio, ninguén se movía. E se os trago? E se fago algo mal no debuxo doutro? Noa respirou fondo. Lembrou a Laxeiro, mirou aos seus compañeiros e dixo: A profe dixo que non hai que facelo perfecto, só hai que sentilo. Probamos? Colleu pintura. Plaf! A primeira pinga caeu. Outro compañeiro engadiu azul. Outra fixo unha liña amarela. E pouco a pouco todo empezou. Risas, mans manchadas, cores que se cruzaban, nenos e nenas movéndose, xirando, salpicando pintura como se bailasen. Era como se o cadro respirase. Noa movíase entre eles, deixando caer pintura mentres lembraba cada palabra do soño. Xa non pensaba en facelo ben, só en facelo. Cando remataron, todos quedaron en silencio mirando o gran mural. Era caótico, era diferente, era incrible. A profe achegouse a modo, mirou a clase e despois a Noa. Noa, dime unha cousa, que é o que máis te gusta de pintar?
Noa ergueu a vista, mirou as súas mans cheas de pintura, sorriu e de súpeto empezaron a rir a gargalladas. Facelos xuntos e sen pensar demasiado. Respondeu entre risas. En ese momento, Noa entendeu algo que non esquecería nunca, que a arte non é facelo perfecto, é atreverse a sentilo, compartilo e, sobre todo, vivilo.